concentración organizada pola Rede de Señal contra os Malos Tratos, xuntámonos diante do Museo Marco para exigir justiza coas víctimas de violencia de xénero. Un xoves normal. É un xoves no que asasinaron a unha muller en Vigo. Digo asasinaron porque nos xornais aparece que caíu por un balcón e non que fuxiu dunha paliza polo seu agresor ou que foi lanzada por parte deste. Este tema será esclarecido pola policía, pero os xornalistas e as xornalistas que papel xogan aquí? Xogan un papel cómplice, sen cuestionar o status quo do sistema patriarcal que sufrimos. Morremos ou asasínannos? Igual esta diferencia léxica faría que fósemos máis conscientes de que a violencia contra as mulleres está máis cercanosa do que pensamos. Non lle pasa só a veciña, a inmigrante, a muller prostituída, pásanos a todas. Cada vez que temos medo de sair á rúa soas de noite, cada vez que un home opina sobre o noso físico sen que lle pedísemos a súa opinión, estamos sufrindo violencia de xénero. Basta de violencia machista contra as mulleres. Queremos vivir en paz, querémonos vivas. Esta é unha opinión persoal, pero o señor Caballero, que se vai a poñer a medalla o 25 de novembro, debería estar aquí hoxe. Cada vez que morre unha muller somos cómplices dese asesinato. Non solamente, pois é unha opinión personal, pero creo que hai que dicirlo. Hai que dicirlo. Non agresividade, por favor. Por favor. Vale, vimos a guardar un minuto de silencio polas mulleres asesinadas. Por favor, respétenos. Estamos guardando un minuto de silencio, por favor. Pronto para a mesma causa, para denunciar a mesma. Queremos anunciar, por favor, queremos anunciar que no día 7 hai un encontro de mulleres e homes en Madrid, que se está inscribindo a xente na Casa das Mulleres e na Rede de Mulleres contra os Malos Tratos. Uns autobuses que, bueno, eu non son a persoa que levo, que son para utilizarlo dunha forma tan miserable non o vou consentir. Primeiro, porque unha muller, un ser humano que a coñecía eu personalmente, que atendín eu personalmente, que a conselleira que está aí tamén, que as políticas que están facendo e que estuvo atendida, pero hai cousas que son totalmente inevitables. Que o señor Caballero non este aquí non significa que non este poñendo absolutamente todo para que isto non pase. Desde a Diputación de Pontevedra estamos apoiando con autobuses para a marcha do día 7 e desde o Concello de Vigo tamén. Todos, absolutamente todos e todas somos necesarios. Somos todas e todos necesarios. E non se pode utilizar algo tan triste como isto para facer bobadas. Informar que o próximo mes de decembro a manifestación vai ser organizada pola Marcha Mundial na que participaremos todas e todos aquelas persoas que queiramos facelo. A rede non ten a concentración de novembro en decembro, polo tanto, contamos en xaneiro poder estar con vos e non ter que contabilizar ninguna morte máis. Vale, moitas gracias a todas e a todos.